A sesión plenaria extraordinaria. Antes que nada, pido yo ao señor secretario que comprobe a existencia de quórum. Sí. Según as miñas notas, asisten todos os señores concelleiros e señoras concelleiras. María Castelao Torres, non sei se ahora está... María Castelao está aí. E nada, como sempre, por requisito legal, se non se di o contrario, se entende que todos están en territorio español. Grazas. Moitas gracias a vostede. Ben, o primeiro punto sería a ratificación da inclusión no orden do día dos puntos 3 e 4 para ser tratados na sesión. Entendo que por unanimidade, señor Voceiro, entendo que por unanimidade se ratifica a súa inclusión e, polo tanto, pasamos ao punto número 2, que é o inicio da avaliación ambiental da modificación puntual do título terceiro do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Regulación de Usos. Creo que aquí hai algunha corrección de error, señor secretario. Sí, señorías, hubo unha corrección de toponimia, unha corrección meramente formal de desaparición dunhas frases que se repetían e ampliouse o índice para que sexa máis fácil a búsqueda. Está xa colgado desde onte tarde noite. Grazas. Moitas grazas, señor secretario. Entón, comenzamos o turno de intervencións, empezando pola concelleira delegada de Urbanismo, doña Mercedes Rosón. Doña Mercedes, cando vostede queira. Bo día, alcalde, compañeiras e compañeiros de corporación, bo día a todos e a todas. Traemos a este pleno extraordinario para a súa aprobación o documento de avaliación ambiental estratégica para modificación do título terceiro do Plan Xeral de Ordenación Municipal, o que ten que ver coa regulación dos usos. Unha modificación que se formula de oficio polo Concello de Santiago a través do servicio de planeamento, dos servicios técnicos de planeamento e xestión urbanística e que ten como obxecto reformar a ordenación dos usos urbanísticos que se contén no vixente plan que, como todos sabemos, aprobou definitivamente no ano 2008. A modificación ven do acordo plenario do 19 de decembro do ano pasado, que inclúe a necesidade de estudar a reforma da normativa do vixente Plan Xeral que regula determinados usos de aloxamento temporal e a súa compatibilidade co uso residencial nas diferentes ordenanzas e plans de desenvolvemento. Para poder facer este estudo, acordamos daquela a suspensión previa do procedimento de autorización de novos usos de aloxamento temporal nos ámbitos delimitados ao efecto. Publicouse o acordo no DOGA do 27 de decembro, entrando en vigor o día seguinte, e a vixencia de suspensión durará ata o próximo 16 de marzo como consecuencia da ampliación do prazo derivado do período adicional de 80 días naturais durante o que se mantivo a suspensión dos prazos administrativos con motivo do confinamento decretado pola COVID-19. Falábamos daquela, o ano pasado, das alteracións e distorsións que estaba a sofrer a nosa cidade e o seu tecido residencial pola proliferación de vivendas de uso turístico e da necesidade dunha normativa ao respecto. Ante un tema tan complexo, era necesario un estudo no que se analizase de xeito pormenorizado a situación da vivenda que nos servise ao mesmo tempo para marcar o camiño dunha norma eficaz que garanta á cidadanía a primacía do uso residencial. Realizar esta análise nun momento tan complexo, nun contexto de pandemia que alterou tanto a vida cotidiá, pois non foi nada doado. Os problemas derivados da crise sanitaria sumase unha minoración moi importante da presión turística, o que complicou os traballos de investigación, dificultando a extrapolación e generalización dos resultados. Pero, aínda así, seguimos adiante porque entendemos que esta regulación é absolutamente imprescindible para manter a nosa identidade como cidade marcada por unha rica diversidade. Somos unha cidade universitaria, investigadora, emprendedora, tamén industrial, patrimonio da humanidade, características que enriquecen e lle dan vida. Nesa diversidade e pluralidade e os novos modelos
o noso modelo de cidade no que debemos encaixar eses novos modelos de aloxamento turístico que non estaban contemplados porque non existían no plan xeral vigente. Dende esta perspectiva, o Servizo de Planeamento e Xestión Urbanística, apoiado tamén no Servizo de Licencias e Disciplina Urbanística, seguir traballando nun xeito ininterrumpido durante todos estes meses para sacar adiante o documento que hoxe imos aprobar. Para seguir mantendo a pervivencia de Santiago de Compostela como cidade viva e habitada, configuramos un plantexamento de regulación de usos no que, como dixen, prima o uso residencial definido como aquel que proporciona o aloxamento estable e permanente aos seus residentes. Este plantexamento mantén a compatibilidade e o equilibrio de usos como un sistema que vai permitir integrar unha nova natureza de usos, as vivendas turísticas, que non existía, como acabo de decir, cando se aprobou o plan xeral. Por unha banda, teñen que cumprir estes novos aloxamentos coa normativa de vivenda e, por outra banda, durante o tempo que os seus donos o consideren, poderán ser utilizadas para uso turístico en determinadas ordenanzas nas que se considere que non poñen en risco a dotación do uso residencial e, por suposto, cumprindo todos os requisitos que a legislación sectorial turística e tamén da normativa municipal. Unha normativa que ten como principal objetivo, reitero, garantir ese uso residencial para as familias, para os estudantes e demais. Un uso que non altera o propio ecosistema da cidade como se o fai o excesivo uso turístico. Neste plantexamento de regulación de usos, consideramos zonas de risco de ensanche, ordenanza... Doña Mercedes, vaya rematando, se é tan amable. En todo caso, quero rematar dicindo que este documento é un bo documento cunha fundamentación moi sólida que dentro desa solidez ten a flexibilidade necesaria para adecuarse ás circunstancias e ás realidades cambiantes. Non proíbe, pero ordena e regula. Coa aprobación deste documento comeza un longo camiño de elaboración da modificación do plan xeral, un camiño que queremos sexa compartido, partillado con todos os grupos da Corporación Municipal, coa cidadanía e con todos os axentes interesados. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Abrimos os turnos de intervencións dos grupos. Doña Goretti. Sí, moi bo día. Eu quero comezar a intervención agradecendo realmente o traballo realizado polo equipo técnico que elaborou o documento e que ademais estivo sempre en todo momento disposto todo o equipo e fundamentalmente a súa coordinadora Esther Sánchez Espiñeira a resolver as dúbidas, a falar connosco e a explicarnos polo miúdo un traballo que sin ninguna dúbida é importante. Ten, desde a miña perspectiva, este traballo inicial unha pexa, en todo caso, que sí que me parece relevante, que non ten en conta a nova situación de COVID en que nos atopamos. Se non houvese situación COVID, teríamos en riba da mesa a mesma proposta. E iso realmente é extraño, iso non é lóxico. É certo que no documento que se apunta esa nova situación, máis decídese tirar para diante e facelo igual. De calquera maneira, estamos nun proceso que vai continuar no inicio, nesta solicitude de avaliación ambiental que é preceptiva, máis con tempo para acabar modulando, propoñendo e definindo eses usos centrais fundamentais para que, como dicía a concelleira e nós coincidimos, Santiago non perda a súa esencia e a súa identidade. Sabemos que é unha cuestión que non afecta únicamente a proliferación de pisos turísticos, senón unha longa ringleira de temas entrelazados moitas veces, causa e consecuencia que levan afectando a cidade. Falta de servizos, expulsións das persoas residentes, estacionalización do turismo, falta de diversificación da oferta, o que ocasiona problemas de equilibrio territorial, conversión da cidade nun parque temático, coa irrupción do monocultivo das tendas de souvenirs e un longo etcétera. Era lóxico neste caso conseguir esa convivencia equilibrada, pero sempre coas persoas residentes no centro das políticas no que se refire á regulación de usos. Como é un tema que xa foi tratado varias veces no pleno, neste mandato e noutros mandatos, o único que vou centrarme naquelas cuestións que son un pouco diferentes, unha novidade. Nos saudamos positivamente que se contemple a posibilidade de si permitir licenzas para o que se denomina economía colaborativa,
e que aí se permita como uso asimilado ao de vivenda pois un uso que se faga condicionado a que sexa por pouco tempo ano ou por cuartos soltos, de tal maneira pois, que alguén poida pois ter unha residencia, un piso alugado a estudantes e que poida tamén despois pois, no verán dedicar ese piso a usos turísticos ou que estea, sempre que estea vinculado a un uso residencial de carácter permanente ou que pois, unha persoa que vive e que use pois, algún dos cuartos da súa casa para este tipo de economía colaborativa que ao final é pois, algo importante, sobre todo nestes momentos non de crise económica. Este avance importante lévanos a votar a favor desta proposta inicial, aínda non definitiva. É certo que xa formulamos na comisión algunha dúbida, a arbitrariedade, cando menos unha certa arbitrariedade da escolla de que naqueles lugares onde sí se poidan dar licenzas directas que os pisos turísticos teñan a obriga de se situar no andar máis baixo con uso de vivenda, no baixo ou no primeiro. Admitimos que pode ser unha opción de control, aínda que nos chama a atención, e gustaríanos que se estudase, xa o dixemos tamén agora e no anteriores plenos, se non se podería considerar un suposto de economía colaborativa dedicar a piso turístico a posesión dun único piso a maiores da residencia habitual. É evidente para todo o mundo que non é o mesmo ter un piso para esa finalidade que ter 10 ou 20. Estamos nun momento especialmente difícil, probablemente pois eses índices, sí, estamos nun momento especialmente difícil e probablemente pois, esa expansión generalizada e acelerada dos pisos turísticos probablemente se vexa reducido. É un momento importante para sentarnos a reflexionar, non? E por último, xa, non queremos deixar de salientar aquí que transcorren os anos, fanse estudos, acrecéntanse documentos de interese, pero hai unha realidade que non mingua, que é a proliferación de pisos turísticos ilegais, totalmente ilegais, que non figuran en ningún rexistro nin plataforma e que carecen de ningún permiso. E que estamos a facer aí? Absolutamente nada. Que medidas se tomaron desde o goberno municipal e tamén emprazamos a Xunta a exercer as súas competencias neste ámbito en materias de inspección. Estes alugueiros ilegais, xunto cos hospederías da Igrexa que continúan sin pagar o IBI, supoñen unha competencia desleal para quen cumpre as obrigas tributarias, sexan pisos turísticos ou establecementos hosteleiros. Así que o que imos facer é votar a favor desta proposta, esperando aínda que o documento poida mellorarse durante a súa tramitación. Moitas grazas, doña Goretti. Don Jorge Duarte, cando queira, don Jorge. Bos días a todos e a todas. Antes de nada, bueno, pois anunciar xa desde o inicio o noso voto a favor porque realmente é algo no que creemos na regulación dos usos, especialmente dos usos turísticos na nosa cidade, pois sabemos ben dos seus perxuicios cando están concentrados, xa que acarrean un incremento de precios, tal como se ten sufrido pois xa no casco histórico. Decimos que nós xa durante o anterior mandato apostamos por esa regulación dos usos, unha regulación dos usos que iniciamos ou quisemos iniciar no ámbito da cidade histórica. Por desgraza, naquel momento, o Partido Socialista Gonzalo pois non apostou por iniciar a revisión do plan especial para regular estes usos. Nos creemos que é bon para a cidade e, polo tanto, simos apoiar, porque entendemos que este primeiro documento de avaliación ambiental pois terá todavía cousas que correxir, matizar, bueno, pois definir con máis claridade. Apuntaba antes Goretti algunha delas, como a posibilidade de a economía colaborativa ou por que a limitación en certos ámbitos únicamente a planta baixa e primeira, porque o que si temos claro é que repartir o turismo por toda a cidade potenciará pois ese efecto do reparto da riqueza tamén, facendo pois unha distribución desos usos turísticos a través de coroas. Canto máis lonxe este do centro, máis repartirá esa riqueza tanto no barrio no que este como en tránsito hacia o centro da cidade. Por lo tanto, creemos que é bon esa regulación do turismo. Como decía, voto en falta que aquí poda estar a día de hoxe tamén o ámbito máis castigado polo efecto negativo do turismo en canto a esa ocupación monotemática que sería o do ámbito do plan especial. Creemos que é necesario, por desgraza aquí os tempos, a pesar do bon traballo do equipo de urbanismo do Concello, é un equipo limitado,
os plazos son os que son e era necesario avanzar. Por lo tanto, este é un primeiro paso no que creemos que hai cousas que se poden mellorar. Desde aquí a nosa man tendida para seguir traballando e mellorando o ámbito deste plan. E o que sí me gusta recordar nestes momentos é que creo que estamos aquí para traballar polo ben da cidade e recordo como no anterior mandato, bueno, pois botouse atrás o documento de avaliación ambiental para a revisión do plan tan necesario e que tanto en falta votamos ahora que poda haber esa regulación dos usos da cidade histórica, e tamén vemos como botáronse atrás outras decisións urbanísticas como a tramitación do documento de avaliación ambiental da finca Peleteiro e vemos como ao final, ano e medio despois, seguimos sin facer nada. Por lo tanto, nós creemos que é necesario de traballar a favor do ben da cidade, non dos intereses de ningún grupo en concreto, e, polo tanto, nós votamos a favor entendendo que é imprescindible a regulación dos usos polos efectos perniciosos para poder acceder a un dereito tan básico como é a vivenda para os cidadáns desta cidade. Nada máis. Señor Duarte, polo Grupo Popular. Gracias, alcalde. Interven vostede, don Alejandro. Bo día, compañeiras, compañeiros. Bueno, en primer lugar quiero sumarme también, al igual que ha hecho Goretti y me parece que Jorge, y Mercedes, al reconocimiento de las técnicos del Departamento de Urbanismo, de Esther, de Ana, de Pilar y de otros técnicos que han colaborado en la elaboración de un documento que ciertamente es complejo. Bien, se somete hoy a la consideración del Pleno la remisión al órgano ambiental de la solicitud de inicio del procedimiento de evaluación ambiental, no prejuzgando, como se advierte en el documento, no prejuzgando ni vinculando la decisión que hoy se tome, la decisión que en su caso haya de adoptarse para la aprobación inicial del planeamiento. Lo que se plantea o lo que se va a plantear más decisivamente en el mes de marzo aproximadamente es una nueva sistematización o una nueva regulación de usos a fin de garantizar la función residencial. Y vista la documentación, lo más discutible no es lo que se incluye o lo que claramente se trasluce. Lo más discutible es, por una parte, lo que se excluye y, por otra parte, lo que se oculta. Vayamos con lo que se excluye. Tratándose de una nueva regulación de usos orientada a regular la compatibilidad de los mismos y a asegurar la función residencial, sorprende, decepciona o incluso entristece que no se incluya una reflexión y una propuesta de regulación de los usos urbanísticos que más han afectado y menoscabado históricamente la función residencial. Me refiero a los usos desmedidos del ocio nocturno. Puede resultar extemporáneo o difícil de imaginar en estas circunstancias el sufrimiento psicológico y el daño patrimonial padecido por muchas vecinas y vecinos de Santiago durante tantos años en tantas calles de Santiago, como consecuencia de una indeseable configuración de unas zonas saturadas de locales o como consecuencia de la implantación de grandes establecimientos insusceptibles por los flujos de personas que generaban de integrarse de manera medioambientalmente sostenible en el tejido residencial. Es de una enorme insensibilidad, doña Mercedes, proponer una nueva regulación de usos y no traer, desde el respeto a los derechos adquiridos de quienes ya disponen de una licencia y un establecimiento, no traer una propuesta de mejor regulación de las zonas saturadas o de los macrolocales nocturnos. No se trata, por supuesto, de impedir el establecimiento de nuevos locales nocturnos. Se trata de integrarlos medioambientalmente en el tejido urbano. Pero lo más discutible no es solo, como decía, lo que se excluye de este documento, la comentada ausencia de una mejor regulación de las zonas saturadas y de los macrolocales nocturnos. Lo más discutible es lo que se oculta o se disimula, lo que no se advierte claramente. No se propone solo limitar el alojamiento temporal de naturaleza turística, algo que puede entrar dentro de lo razonable, ya se verá, sino que se proponen ustedes limitar el alojamiento temporal no turístico. ¿Son conscientes los miembros de este Pleno y particularmente del alcalde del alcance de la previsión que se contiene en el plan? ¿A qué me refiero? Me refiero a que, de no variar sus intenciones, en Santiago no se podrá realizar un alojamiento de temporada pensado, por ejemplo, pues para un profesor visitante que viene aquí pues durante 4 o 5 meses. O no se podrá, por ejemplo, pues alquilar pues un apartamento, una familia que pues se ve obligada pues a estar 5 meses cerca de un familiar ingresado en el hospital clínico. O tendrá dificultades un profesor interino que quiera alojarse temporalmente pues en un piso. Sí, señora Lois. No se distingue. Aquí lo que se va a prohibir no son solamente, leas el documento, los alojamientos temporales de uso turístico, son los alojamientos temporales, sean turísticos o no turísticos, vaciando de contenido la ley de arrendamientos urbanos. Y esto yo creo que son palabras mayores, pero en fin, volveremos sobre esta cuestión. Y ya entrando en lo que regulan o limitan de una manera clara el alojamiento temporal de naturaleza turística, sin excluir, ya digo, el otro, ha de saber
que nos preocupa, como a quien más, la proliferación de este tipo de viviendas y han de saber que estamos a favor de su regulación o incluso de su acotamiento. Ahora bien, nosotros no partimos de apriorismos dogmáticos como ustedes, no partimos de visiones limitadas del problema. Por ejemplo, siendo cierto que las viviendas de uso turístico agravan la escasez de oferta de alquiler residencial, siendo esto cierto, no son la causa principal de esa carencia, ni una palabra en el documento a la bolsa de viviendas vacías, a lo que llamaba Xerardo Estévez el síndrome de las persianas bajadas en esta ciudad, ni son de este tipo de viviendas el principal motivo del éxodo de los residentes de determinadas zonas, como sucedió en el casco histórico. Si ello fuera así, se hubiera revitalizado la ciudad histórica desde septiembre a octubre del año 2015, en que se decretó la suspensión de usos turísticos. Bien, para el acierto de una reforma como la que se plantea, es fundamental contar con un diagnóstico y una motivación ecuánime y rigurosa. No es el caso. No se ha hecho ni un estudio demográfico de ocupación de viviendas, como no se han distinguido nunca las diferentes circunstancias que concurren en la ciudad histórica o en el conjunto de la ciudad. Solo les obsesiona una relativa detracción de la oferta de alquiler estable y solo les preocupa una cierta degradación del tejido comercial. A nosotros también. Pero olvidan ustedes, por ejemplo, que el mayor problema de las viviendas de uso turístico puede ser de convivencia, de sentimiento de seguridad para los residentes y de identidad para la propia ciudad. Una ciudad que ciertamente no puede convertirse en marinador ciudad de vacaciones, y esa dimensión convivencial o identitaria no parece preocuparles tanto en el documento. Señor alcalde, si me permite seguir un minuto más, me lo resta de la siguiente intervención. Y puestos a abordar el problema, solo se les ocurre una modificación del plan, con los riesgos que ello conlleva. Pueden acabar sembrando de minas, susceptibles de estallar en forma de sentencia, nuestra principal norma de ordenación urbanística. ¿No se les ha ocurrido abordar el problema desde otras perspectivas y de acuerdo a otras administraciones? Por ejemplo, desde la perspectiva de los estándares turísticos que hicieran más exigente el acceso a esta actividad en Santiago, o desde la perspectiva de la fiscalidad que permitiera algunas expectativas de economías más domésticas y gravase expectativas de explotación menos necesaria. ¿O han pensado usted o han reparado en las posibilidades de la ley de propiedad horizontal? Por ejemplo, señora Rosón, ¿se ha preocupado usted de saber cuántas comunidades en el ejercicio de la autonomía de su voluntad han ido resolviendo el problema y limitando la implantación de viviendas de uso turístico? En definitiva, estamos ante un documento, por una parte, insuficiente en su extensión y, por otra parte, excesivo en su intensidad y, en muchos momentos, obsesivo y dogmático. Nosotros no queremos una ciudad colonizada por las viviendas de uso turístico, pero tampoco queremos una normativa colonizada por el dogmatismo. Nos vamos a abstener. Nada más, gracias. Gracias, don Alejandro. Doña Mercedes Rosón, turno de réplica. Pois agradecer tanto o BNG como a Compostela Aberta o seu voto favorable a este documento. E nada, contestar algunha das cuestións que se plantexaron os diferentes voceiros dos tres grupos, empezando por Goretti. Eu creo que non entendo a referencia que fai a concelleira ao tema do COVID. A modificación dun planeamento ten unha vixencia de moitos anos. Esta regulación, como dixen, ten vocación sistemática con capacidades de adecuarse a cada momento. E creo tamén que unha das cousas que ti cuestionas, que ten que ver co criterio de colocación das vivendas de uso turístico, tamén está vinculada á situación que estamos vivindo, o feito de que se plantexe colocalas nas plantas baixas ou nos primeiros pisos ten que ver con a limitación da circulación nas comunidades de veciños. Ti cuestionas este criterio, é un criterio que se buscou precisamente a objetividade, fuxindo de algo que ti comentas que dis que é discrecional. Nos entendemos que todo o contrario, estamos precisamente fuxindo desa discrecionalidade. Utilízase un criterio, unha base estritamente urbanística e de ordenación, cumprindo, ademais, a necesidade de preservar as condicións de desenvolvemento da vida das comunidades de veciños. A iso o que fixo referencia ao final do seu discurso o concelleiro do Partido Popular. Nos permitimos que dentro dun edificio cuxo uso é residencial e que está habitado por veciños, exista unha convivencia pacífica, porque preocupanos moitísimo esa convivencia pacífica con este novo uso.
Sobre a economía colaborativa, Goretti, decir que é absolutamente inherente á vida da cidade. Sempre o foi así e agora se recoñece no planeamento. Repito que non é arbitrario nada do que se plantexa neste documento, porque evitamos en todo momento esa arbitrariedade. Sobre o tema das medidas sobre a situación dos ilegais, sabedes que temos un programa que ten identificado unha parte moi importante da situación, temos unha radiografía bastante obxectiva e exacta da situación e estamos actuando sobre eso. Con isto tamén contesto algunha das cuestións que plantexa Jorge na súa intervención. Que rematando. En todo caso, me quedo sin responderlle ao portavoz do Partido Popular. Eu creo que esas cuestións que plantexa e esas dúbidas que está vertindo sobre o documento, sobre a exclusión e a ocultación, nada ten que ver ca realidade. Sobre a última cuestión que plantexa, ou a primeira, cando fala de que se excluye o tema do ocio nocturno e das molestias producidas polas zonas saturadas, decir que o planeamento non ten por que regular, temos outras ferramentas que regulan perfectamente todas estas cuestións. Nada máis, moitas gracias. Eu volvo e remato dicindo que este é un bo documento, que, por suposto, empeza aquí un longo camiño que se irá facendo con todas e con todos ao longo dos próximos meses. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Continuamos cos turnos de intervencións. Doña Goretti. Sí, claro, cando fago referencia ao tema da COVID é justamente por iso, porque cando pase algún tempo a crise máis forte pasase, o problema é se volvemos ao punto inicial ou estamos noutro punto. Eu creo que, claro, lógico non sería volver ao punto inicial. Eu xa sei que a memoria é fraca e probablemente volvamos ao mesmo, pero o normal era ter feito unha reflexión tan forte que nos diga que esta situación é distinta, estamos noutro momento e xa o modelo turístico non vai ser o mesmo. Refírome a iso, a que non se ten en conta iso, porque claro, senón, por suposto que esperamos a que pase e seguimos igual. Vai seguir todo igual? Van seguir igual os fluxos turísticos? Eu penso que non. E, desde logo, nun tempo longo, os fluxos turísticos van depender máis das proximidades que non do turismo de afastado, non? Creo eu. Entón, iso habería que telo en conta. Por outro lado, a respecto do tema da discusión sobre o criterio do baixo ou do primeiro andar, eu recoñezo que é un criterio homoxéneo e equitativo, nese sentido, homoxéneo e equitativo, é para todo o mundo igual, non digo o contrario, mas o certo é que ten unha argumentación pouco sólida. Xa sei cal é a argumentación, eu creo que é pouco sólida, e ao de decir a poboación cando isto se discuta máis conxuntamente. Hai grandes sectores da poboación que non van entender ese criterio que lles vai parecer, desde logo, un tanto arbitrario, a pesar de que sexa homoxéneo e equitativo. Xa digo, xa recoñecín que sí que me parecía que é un criterio para inspeccionar e é un criterio como outro, márcase ese. A argumentación que está detrás non me parece o suficientemente sólida. E logo, a respecto das intervencións que houbo, eu de todas formas creo que hai unha das cuestións, con outras non estou de acordo, pero unha das cuestións que formulou o portavoz do Partido Popular que creo que nos debería de preocupar moito, que é o tema do parque de vivendas baleiras. Xa sei que iso ten que ver con reformas normativas importantes, pero que tamén o Concello de Santiago debería encargarse de promover, fomentar, instar, porque ese é un tema, desde logo, un dos grandes problemas de Santiago de Compostela, a imposibilidade de actuar sobre ese parque enorme de vivendas baleiras na cidade. É un punto de inicio, así que esperemos que conforme vayan pasando o tempo este documento vaya modificándose para mellor coas achegas e que se vayan acrecentando cuestións que poidan ser de interese. Moitas gracias, doña Goretti. Don Jorge Duarte. Bueno, desde aquí, xa desde hoxe, tendemos a man para seguir traballando e mellorar este documento. Hai cousas que eu creo que sí se poden matizar, como os temas que falaba antes Goretti, bueno, pois da economía colaborativa ou daquel propietario que no seu mismo edificio ten unha vivenda que igual podería poñer, que igual a limitación de baixo ou primeiro pois non procede.
creo que hai que traballar. Ahora mismo temos un problema de prisas. Antes decía Alejandro que non sabía se felicitar o equipo ou non. Eu felicito sempre os equipos municipais polo seu traballo, porque, por desgracia, o persoal no noso concello está moi limitado. E entón recordo yo sempre ao señor Alejandro Sánchez Brunete que, por culpa a Lei Montoro, sigue estando vicente aquela lei administracións, o noso concello este tan limitado para traballar e, a pesar de todo, hace un bon traballo como este do equipo de planeamento. O que sí creo é que hai que poñerse a traballar. O mes de marzo, no que se levanta a suspensión, está aí, e quero tamén volver a recordar, hoxe, unha vez máis, que a regulación dos usos no ámbito do PSON está ben, pero aí está excluído o ámbito do plan especial e é imprescindible, porque é a zona que máis presión ten do uso turístico, estudar esa regulación dentro do ámbito do plan especial, porque non todo é homoxéneo, tal e como vemos neste estudio. Bueno, pois hai ámbitos dentro do plan especial máis periféricos que poderían admitir algún tipo de uso e creo que é necesario regularlo. Por lo tanto, desde aquí, a nosa man tendida para seguir traballando e tamén a necesidade de avanzar na revisión do plan que, por desgracia, quedou parada no mandato anterior por culpa do Partido Socialista e desde aquí, hoxe, exiximos ou pedimos que se siga traballando na regulación dos usos turísticos dentro do ámbito do plan especial. Nada máis. Don Jorge, don Alejandro. No entendí muy bien lo que decía don Jorge, la alusión que hacía a mí. Yo me limité a felicitar a las técnicas y a decir que las habían felicitado los demás. Bueno, vayamos con 4 preguntas para la señora Rosón. La primera, ¿usted, señora Rosón, puede desmentir el propio documento en la página, por ejemplo, 35 del documento ambiental estratégico, cuando se dice, con independencia de la finalidad turística o no del alojamiento, se condiciona a que se produzca en habitaciones viviendo el residente o que se produzca en una determinada época del año? La segunda pregunta. Dice usted que existen herramientas para evitar las externalidades de los acúmulos de locales en las zonas saturadas o de las grandes discotecas. ¿Qué herramientas son? Porque el decreto de zonas saturadas, que bueno, fue un logro que llegó tarde, pero un logro creo que del año 2003, pues está prácticamente en precario. Y si existieran herramientas para evitar determinados excesos, pues hubiésemos evitado, por ejemplo, que el señor Duarte, en una decisión absolutamente cafre, hubiera elevado el aforo de una discoteca en una zona residencial de 400 a 711 personas, volviendo insufrible la función residencial en esa calle. La tercera pregunta la que le quería hacer a la señora Rosón es que me diga si desde el año 2015 mejoró la función residencial en la ciudad histórica. ¿Qué datos tiene? Y la cuarta, que yo creo que es muy relevante y vamos a insistir en ella, es si ha explorado de alguna manera las posibilidades de la ley de propiedad horizontal, si sabe cuántas comunidades han ido haciendo un trabajo alternativo al que vamos a hacer a través de la modificación del plan. Porque, ya concluyo, modificar un plan tiene su punto de riesgo, ¿no? Lo decía antes, yo creo que ustedes van a sembrar de minas el plan general, porque son expertos en sembrar de minas la normativa municipal. Yo quiero recordar que en los últimos tiempos, como consecuencia del forzamiento del criterio técnico y como consecuencia del dogmatismo político, de 5 disposiciones de carácter general que se aprobaron en el área de urbanismo, de 5, 3 fueron anuladas por la justicia, por la jurisdicción contenciosa. Hay una cuarta, que es la instrucción sancionadora, que podría haber llegado perfectamente a la jurisdicción penal y de momento se ha salvado, o no hay dudas, de la ordenanza de terrazas. Por eso digo que hay que ser muy, muy prudentes, no obrar con dogmatismo político, obrar con ecuanimidad política, sin forzar, digo, el criterio de los técnicos. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, don Alejandro. Desgraciadamente, doña Mercedes non lle pode contestar neste pleno. Digo porque xa agotou os 2 turnos de intervención. Entón, terá que contestar cando poida. Vostede deixou... Cando queira. Salvo que fagamos unha interpretación na que o Grupo Socialista non está interpretando, non está intervindo como tal grupo, que podería facelo, e non sei que prefire facer doña Mercedes, contestar en outro momento. Eu creo que está todo dito e casi todo contestado. Pois gracias. É que iso de deixar as preguntas para a última intervención ten ese problema. Todos os grupos están absolutamente disponibles para contrastar, para discutir e para reflexionar conxuntamente en todo o que ten que ver con este proceso e con todos, con este en particular, pero con todos en xeral. Moitas gracias, doña Mercedes. Entón, señor secretario, ordenamos a votación.
Punto 2. Solicitud de inicio de avaliación ambiental da modificación puntual do título 3 do Plan Xeral de Ordenación Municipal e Regulación de Usos. Votos a favor. Grupo Socialista, BNG, Compostela Aberta. Votos en contra, ningún. Abstencións. Grupo Popular. Queda aprobado por la maioría absoluta do número legal de membros da corporación. Moitas gracias. Pasamos entón ao punto número 3, que é a aprobación do expediente de modificación de crédito mediante crédito extraordinario número 2020-15, financiado con baixas por anulación. Ten a palabra don Sindo Guinarte. Moi bons días. Efectivamente, traise a este pleno un expediente de modificación de crédito co que, ou mediante o que se pretende realizar a primeira aportación por parte do Concello ás obrigas derivadas do Plan de Sustentabilidade Turística 2023 para a cidade de Santiago de Compostela. Como todos coñecen, a estas alturas, a principios do mes de xullo, na segunda semana do mes de xullo, publicouse no Boletín Oficial do Estado, por parte da Secretaría de Estado de Turismo, un instrumento denominado Plan de Sostenibilidade Turística en Destinos, co obxectivo de apoiar o investimento en actuacións de impulso, adecuación e mellora dos destinos turísticos co fin de aumentar a súa sustentabilidade. O obxectivo fundamental deste instrumento é apoiar a reconversión dos destinos turísticos para manter o seu atractivo e a súa competitividade mediante a execución de actuacións de recualificación do destino, de reconversión de usos, restauración ambiental, accesibilidade, innovación, tecnoloxía e mellora da súa gobernanza, orientando todo isto á xestión intelixente e sostible. A convocatoria tiña dúas liñas, unha destinada ao que podemos chamar turismo verde e outra a destinos urbanos consolidados ou destinos urbanos pioneiros. Obviamente, Santiago de Compostela concurreu a esta segunda modalidade de destinos urbanos consolidados, caracterizados por algún dos seguintes elementos alternativos: recibir unha grande afluencia de turistas, ter unha sobrecarga urbanística ou ambiental, perda de competitividade do destino, necesidade de renovar o seu equipamento público ou ter unha percepción negativa do desenvolvemento turístico por parte dos residentes. A concurrencia a esta proposta supuxo a elaboración dunha memoria na que se estableceron uns eixos de actuación, obviamente alineados coa propia convocatoria, e dentro deses eixos unhas actuacións, uns proxectos a levar a cabo nos próximos 3 anos. A solicitude inicial era por o valor máximo permitido pola convocatoria, 4 millóns de euros. Finalmente, a proposta resolta concedida primeiro pola Xunta de Galicia, despois polo Ministerio a través da Secretaría de Estado de Turismo, foi de 3 millóns de euros. Únicamente vinculan o plan e vinculan, por tanto, o Concello como executor do plan os eixos. As accións concretas previstas poden ser variadas ou poden ser modificadas dentro de cada un dos eixos, e únicamente se exclúe dentro do ámbito do plan o que son que poderíamos chamar axudas directas ao sector. Agora mesmo estamos traballando coa Xunta de Galicia e co Ministerio na redacción, en fin, nos detalles da redacción do convenio, que obviamente é un convenio, en fin, modelo, un convenio marco proposto polo propio Ministerio, pola Secretaría de Estado de Turismo,
O convenio hai que asinalo seguramente agora no que resta do mes de novembro para que, en fin, a súa efectividade poida entrar en vigor antes do inicio do ano 21, e o que se propón agora, entonces, é a primeira aportación por un valor de 200.000 euros con cargo a créditos non executados na Consellería Delegada de Políticas Sociais, Saúde, Medio Ambiente, Parques e Xardíns, e que terá que ir, obviamente, seguida de outras dúas aportacións ata acadar o importe previsto de 1 millón de euros nos exercicios 21 e 22. O Goberno do Estado xa fai a súa aportación inicial neste ano 20 e a Xunta de Galicia aporta con cargo ao exercicio 20 800.000 euros, quedando 200.000 euros pendentes da súa aportación. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Gumersindo. Abrimos os turnos de intervencións. Doña Goretti. Sí, ben, como comentamos na comisión informativa que se produciu onte mesmo a respecto do expediente de que se retiren eses 200.000 euros proposto da partida de que se retiran para o gasto, nada que dicir, pero é certo que este tema non é un tema técnico nin orzamentario, sino que é un tema onde chove sobre mollado con este goberno, e xa que só así se nos deixa en este lugar, pois do que queremos falar, por suposto, é do contido dese plan para unha nada ridícula cifra de 3 millóns de euros para o sector turístico. Claro, nós lemos o plan que nos trasladaron o 24 de setembro, 15 días despois de presentalo públicamente. É certo que dirán que no mes de xullo saiu e tal, pero houve xullo ou agosto, ás veces presentan os documentos dun día para outro para que os poidamos ler para o pleno, de páxinas e páxinas. E o certo é que non houve ningunha posibilidade, nin este plan foi debatido en ningún organismo previamente, e non foi tampouco considerado que a oposición o coñecese para poder incluir algún tema. Si dirán agora que se pode variar algunha acción, pero non é o mesmo que poder traballar tanto para definir os eixos como para indicar, pois hai unha serie de accións que están xa en marcha, que o goberno xa puxo, xa sei que dirá que ten toda a legitimidade, pero lógico é que un goberno en minoría e un plan deste tipo, coa cantidade que nos estamos referindo, é que puidese ser o máis consensuado posible co sector e coa oposición. E nós entendemos que non inclúe accións que poidan ser eficaces para contrarrestar xustamente ese diagnóstico en que parece que coincidimos e do que xa falamos no primeiro punto a respecto dos problemas fundamentais da cidade histórica que non imos aquí repetir. Diversificar, desestacionalizar o turismo, leválo a outras zonas da cidade, reforzar o turismo verde, o turismo cultural, etcétera. O certo é que aquí, neste plan, o que fai o goberno por un lado é incluir varias das accións que xa tiña previsto realizar na contorna da Catedral, no Pazo de Raxoi, na Praza de Obradoiro, da Praterías, unha serie de cuestións que estaban orientadas nun xacobeo pre-pandemia, por iso insisto nesto, mas que entendemos que non son acaídas neste momento, non son as máis necesarias. É fundamental, e aquí é outro lugar onde facelo, facer esa reflexión sobre o turismo, sobre que queremos, que modelo queremos, e como podemos facer para potenciar o patrimonio de Santiago noutros lugares, nos barrios e no rural, ao que se non se dedica ningunha soa liña neste documento. Si queremos realmente quitar, retirar e facer que non sexa únicamente ese núcleo central de Catedral e dos seus arredores o lugar onde se concentre o turismo, como o imos facer cando nun documento deste páxinas e páxinas e páxinas non se pon en valor nada diso, non? Realmente sería un plan idóneo desde a nosa perspectiva, tamén o comentamos onte na comisión, para, por exemplo, que estudasen unha idea do BNG que tivo bastante apoio en certos sectores sociais para crear un viveiro de comercios para profesionais e para persoas autónomas que lle deran vida á zona bella, para facer justamente que se rehabilitasen eses locais, poñelos a disposición da xente que quixese comenzar o seu negocio. Desde logo, polo menos, poderían pensalo, logo avalialo e decidir que non o queren facer, pero nin sequera queren escoitar, nin sequera queren que se faga esa proposta. Desde a nosa perspectiva, eso sería moito máis audaz, valente e atrevido que facer pequeniñas obras de remodelación que ao final o que fan é favorecer que o núcleo actual do turismo compostelán continúe sendo ese núcleo central. Así, nós entendemos que non se van mudar as cousas e ese modelo de turismo, senón que teremos máis do mesmo. É certo, non vou deixar de nomealo, que o plan ten aspectos positivos. Desde a nosa perspectiva, é un aspecto positivo a proposta de creación do Centro de Cultura Gastronómica de Galiza, ou potenciar as Brañas do Sar, son actuacións coas que coincidimos.
Pero hai un elemento fundamental. Este plan non foi participado, nin co sector, non houve reunión do Consello de Administración de Incolsa para tratalo, nin do Consello Municipal de Turismo, nin da oposición. Ao final, pois, hai algunha cuestión tamén que nós, no Consello de Administración de Incolsa, levamos dicindo que tampouco se aproveita a necesidade de potenciar o turismo interno, o turismo galego e de proximidade, que nos próximos tempos, e non moi breves, é o que pode salvar a situación. Dentro dese turismo, pois, o estudantado universitario que está aquí, pasa aquí 4 anos, 5 anos, 6 anos e descoñece por completo o Santiago de Compostela. Entón, hai cantidade de cousas que se poderían incluir. Entón, por todo isto, sabendo que ao final falamos de recursos importantes cuxo uso podería ser desde a nosa perspectiva moi mellorável, o noso voto vai ser de abstención. Grazas, doña Goretti. Doña Marta, interven vostede, non? Sí. Ben. Moi bo día a todos e todas. Efectivamente, onte temos ocasión de debater, non polo miúdo, pero si a chegar as principais observacións, neste caso observacións críticas dentro do grupo de Compostela Aberta, non tanto a cuestión técnica como comentaba a compañeira, o expediente, a modificación de crédito de 200.000 euros para facer a primeira aportación non é o que preocupa ao grupo de Compostela Aberta, sino que preocupa un pouco o proceso, non? Un proceso no que insistimos onte nesta comisión que adolece dos elementos imprescindibles para que chegue a bo porto, non? Calquera definición de política pública que queras levar a cabo, que queras implementar, pois tes primeiro que tamén facer un traballo participado, un traballo colectivo e, por suposto, en este caso, compartido. Acabamos de debatir no punto anterior tamén un elemento que conecta claramente co debate da cidade que queremos, de como ten que ser o modelo turístico e como teñen que ser a organización dos usos na cidade. Hai un traballo previo, non, de achega, de memorias técnicas, de reunións, de encontros, de intercambio, pois, de lexítimas diferencias e puntos de vista. E neste caso, falando dun plan moi importante en termos de recursos económicos, o plan de sustentabilidade para os vindeiros 3 anos, que achega 3 millóns de euros, fíxose en todo momento, bueno, pois sin contar coas achegas dos grupos e, sobre todo, e máis importante, sen contar cos colectivos, cos axentes, cos actores estratégicos e coa veciñanza da cidade. Hai un Consello Municipal de Turismo que non foi convocado ningunha soa vez durante este mandato, é o espacio da deliberación política, o espacio das achegas, e onde se podería, con tempo e con vontade política, levar unha proposta como este plan tan ambicioso. E non foi así. Foi presentado aos grupos, xa materializado nun documento moi extenso, que, por suposto, tamén nós coincidimos en que ten ou pode ter elementos potencialmente interesantes, aínda que, así, grosso modo, podemos decir que hai demasiados aspectos que teñen que baixar a terreo, que son moi abstractos, que son propostas de boas intencións, pero que lle falta pois a adecuación máis local, non? E o punto de partida e a aposta por os recursos locais, polo espacio e a dimensión do noso concello, que ten un territorio tamén eminentemente rural. Tamén onte nesa comisión plantexei que algúns dos obxectivos específicos que figuran nese plan e que foron entregados como documentación, pois son obxecto para Compostela Aberta, alo menos de observacións críticas, porque hai dous deles que volven a insistir no reforzo do camiño de Santiago como vínculo para a universalidade de Santiago de Compostela. Volve a insistir, como insiste tantas e tantas veces, como un mantra a Xunta de Galicia, en aproveitar a oportunidade estratégica do Ano Santo Xacobeo 2021 para a plataforma de transformación da cidade. Santiago non necesita desa plataforma nin dese mantra, sino que necesita de poñer en valor e sacar adiante os recursos, como decíamos antes, patrimoniais, medioambientais e culturais que ten esta cidade. Hai que darlle nome e hai que poñelos nun plan concreto de accións de revitalización. Tamén hai grandes brindes ao sol
complexos que, como decía, están sin abordar. Sin abordar porque non se contou coas persoas, cos veciños, coas veciñas, cos barrios, coa asociación de hostelería, coas asociacións culturais, cos axentes estratégicos da cidade. E despois preocúpanos que nesta cantidade tan importante de recursos temos a sensación de que é un plan cheo de informes ou de gastos imputados a novos informes e non a accións concretas. Refírome, sobre todo, aos que teñen que ver con onde van a ir 290.000 euros, non? A un pacto local por o desenvolvemento do turismo sustentable, un pacto local, e aínda nunca nos reunimos. Para un observatorio de turismo sostible, quero preguntar cal será o rol do CETUR neste caso, para unha oficina de estrategia de turismo sostible e para a reactivación sustentable do sector. Moitas dúbidas, moi boas intencións e nada de diálogo. Polo tanto, a posición de Compostela Aberta tamén para en esta ocasión vai a ser de abstención. Moitas grazas, doña Marta. Polo Grupo Popular, don Alejandro. Doña María, cando vostede queira. Alcalde, bos días a todos e a todas. Pois, señor alcalde, señor Guinarte, menos mal que os grupos da oposición teñen máis responsabilidade e lealdade coa cidade da que ten o propio grupo de goberno, porque como avanzaron as miñas compañeiras nas súas intervencións, hoxe o goberno socialista solicita o apoio da oposición para unha operación de transferencia de crédito que sustente o plan de sustentabilidade turística do que non tivemos a oportunidade de participar en ningún momento. E non porque non o pedíramos. Nin tampouco foi explicado polo goberno, e tamén o pedimos en diferentes ocasións. E malia que non é momento de entrar no fondo da cuestión, sí que quería manifestar a decepción do Grupo Popular por un plan que está feito de cortas e pegas de documentación, que desgrazadamente ninguén leu con unha visión de darlle unha completa, digamos, visión integral, e así tampouco se detectaron errores de bulto, porque moita desa documentación é documentación do ano 10. Eu sei que para algúns membros do goberno a vida parou no ano 10 e volveu a recuperarse no 19, pero esta cidade do 10 ao 19 sí que avanzou. Así no documento aparecen que o Parque da Sion já non existe, aparece que o túnel de Galuresa está en excavación, e pode parecer que son temas menores. Poño estes dous exemplos, pero podería poñer outros. E decía que pode parecer que son temas menores, pero que amosan é unha forma de traballar. E claro, así, dun mal diagnóstico, hai unha mala proposta. Porque, como decía a señora Marta Lois, efectivamente, este é un plan de planes, é un plan de estudos. Vai sen concretar, sen materializar. E maila que agora o señor Guinarte quera darlle unha volta de torca, non é certo. Hai accións delimitadas, definidas. Mesmo hai accións que foron definidas no plan e que despois saiu por parte da concelleira Mercedes Rosón que sigan a facer con cargos orzamentos do propio Concello. Poño os exemplos, as fontes do Toural e de Cervantes. Se realmente necesitamos un plan de sustentabilidade para realizar a reparación, a rehabilitación, a posta en valor das fontes de Cervantes ou do Toural, permítanme a expresión, eu boto as mans á cabeza. Afortunadamente, Santiago é un referente, e ese referente a esta cidade está por riba do goberno socialista e por eso, desde o minuto 1, o Partido Popular na Xunta de Galicia e o goberno central apoiaron sen fisuras este plan. Pero, efectivamente, a min sonrójame ver e ler o documento. O noso grupo tendeu a man desde o minuto 1 a traballar conxuntamente polo desenvolvemento turístico da cidade. O amosamos no mes de abril, en plena pandemia, cando mandamos achegas con algunhas ideas que se podían desenvolver a curto, medio e longo plazo para intentar trazar unha estrategia e que recibimos a calada por resposta, que parece ser que o modus operandi do goberno municipal. Un goberno, señorías, os señores que están en minoría, non o esquezan, e vostedes fían todo a esta situación de pandemia e, como decía ao principio, a responsabilidade dos grupos da oposición. Fai máis dun mes que solicitamos un consello de Incolsa precisamente en donde un dos puntos do día que proponíamos era facer un seguimento, facer unha explicación deste plan. E seguimos esperando que non se siga vulnerando o que é os estatutos do propio Consello de Administración de Incolsa, que a forma que hasta o momento, lles guste ou non, ten esta cidade
para tratar os temas de desenvolvemento turístico. E como decían tamén as miñas compañeiras, maila que vostedes digan que hai un consenso sobre este plan, non é certo, porque vostedes saben perfectamente que non foi tratado cos sectores no momento en que este plan empezou a pergeñarse e que ese plan se redactou. Nada máis, moitas grazas. Gracias. Continuamos cos turnos de intervencións. Entendo que agora terá o turno de réplica. Señor Guinarte, cando vostede queira. Moitas grazas. Vamos a ver. Eu creo que hai algunhas cousas que se dixeron por parte de algúns dos intervintes que ten algún elemento de contradicción. Eu creo que non se pode pretender decir que o plan adolece de concreción porque non inclúe accións concretas cando precisamente eu creo que dixen na primeira intervención que o que vinculaba o plan eran os eixos e que a partir de aí había unha capacidade de modular as accións concretas e os proxectos concretos que se desenvolvan dentro de cada un dos eixos. Evidentemente, para a presentación no seu momento da memoria é preciso desgranar esos eixos en accións concretas e así se fixo. E obviamente son as propostas feitas por este concelleiro dentro do goberno municipal, pero sobre eso temos capacidade de falar agora no desenvolvemento do plan, non se precisamente o que se pretendía era o contrario, era concretar xa accións que non permitan esa modulación. Non é verdade, por outra parte, que unha parte sustancial do plan teña que ver con accións e con obras concretas a desenvolver no ámbito da catedral e do entorno da catedral. Había algunhas obras concretas que precisamente saíron do plan cando se fixo a modificación do inicialmente previsto de 4 millóns de euros ou finalmente concedido de 3 millóns de euros, non? Traballo participado, vamos a ver, o plan folle presentado ao sector, a todo o sector, antes da súa presentación diante da Xunta e do Ministerio, e teño que decir que a valoración foi positiva por parte de todos os integrantes de todos os sectores profesionais. Daquel momento non se sabía se o plan iba a ser concedido ou non iba a ser concedido. O goberno municipal, asumindo a súa responsabilidade, pois obviamente fixo ese esforzo. Estamos falando de mediados do mes de xullo a finais do mes de agosto por presentar un proxecto e tivo o respaldo positivo das dúas administracións. Non creo que para presentar un proxecto ou unha convocatoria dese tipo o mellor camiño sexa abrir un proceso de participación que non sabemos a onde nos vai levar nun tempo tan limitado. E xa, para rematar, concedéronse nesta primeira convocatoria 25 plans. Deses 25, solo 5 están referidos a destinos urbanos. E respecto á valoración, pois eu creo que a voceira neste caso do Grupo Popular pois non coincide nin co presidente da Xunta nin co vicepresidente da Xunta, que fixeron públicamente valoracións positivas do plan, e onte mesmo o secretario de Estado de Turismo non dixo en privado, senón que o dixo en público, puxo o plan de Santiago como exemplo para outras cidades que queiran aspirar a futuras convocatorias. Nada máis. Sí. O portavoz do Partido Socialista acaba de facer justamente o contrario do que eu pensaba que ia facer, que era recoñecer fixemos as cousas mal porque as fixemos un pouco a correr e imos ver o que somos capaces de enmendar.
recoñecendo, como eu xa fixen, ponderando que hai aspectos positivos no plan, pero hai outros que son infumáveis e non, sí, por suposto, que incluir aquí ese documento sobre actuacións urxentes na contorna da catedral e nas zonas anexas da cidade histórica non ten ningún sentido. Claro, vostedes poderían decir, vale, fixémolo a correr no mes de xullo e no mes de agosto e non nos deu tempo, pero o certo é que presentaron o plan a comezos de setembro, estamos a 17 de novembro, e porque hai que traer aquí unha modificación orzamentaria para incluir esa primeira partida, porque senón en ningún momento se falaría do plan. Xa non digo, claro, se se presenta un plan en plan, vamos a ter diñeiro, vamos a ter tal, en que vamos a facer, claro, todo o mundo dicimos, están moi ben os recursos, temos 3 millóns de euros, por suposto, como non imos decir que temos 3 millóns de euros. Agora, gastemos eses 3 millóns de euros da millor maneira posible. É a millor maneira posible a que aparece aquí, que coincidamos todos os grupos da oposición, debería facer reflexionar, que coincidamos en que non é a millor maneira posible. Hai cousas boas no plan, pero hai moitos aspectos moi melloráveis e hai algúns que non están á altura, se hai 3 millóns de euros, do que precisa esta cidade. En vez de decir, pois imos intentar solucionalo, xuntarnos a partir de mañá, recoller as ideas, a ver cales si poden facer, cales non, cales se consideran necesarias, cales non, o tema é un pouco quitar peito, fixémolo todo ben, temos 3 millóns de euros e xa está. Acabará pasando o que ten que pasar, que haberá unha avaliación de como se gastan o diñeiro público. E eu insisto, volvan a ler o plan, porque eu sí que o lín, que diga, eu sí que o lín de arriba a baixo, e hai algúns aspectos, desde logo, que diste, a ver, isto xa estaba aquí desde o ano, como decía María Antón, é verdade, xa estaba aquí desde o ano non sei canto, isto xa estaba previsto non sei onde, ao final aquí aparece este corta e pega de moitísimas cuestións, e hai temas realmente importantes para a cidade, que teñen que ver co diagnóstico, en que, insisto, coincidimos, que logo non se traducen en accións adecuadas para iso. Por que non escoitar? Claro, porque pode dicir, non queremos facer un plan de maneira participada, preferimos facelo nós. Vale, pero unha vez que o fagan e que o teñan, cal é o problema? Insisto, meses, desde comezos de setembro que se presentou ese plan, e aínda a día de hoxe, porque ten que vir isto aquí, falamos disto. Senón, preferirían, xa o facemos nós todo e xa nos equivocaremos sós. Estupendo. É certo que o único que deberían de poñer en valor é a responsabilidade dos grupos da oposición, asténdonos, para que finalmente se poida facer, pero esperemos que o fagan da mellor maneira posible polo ben da veciñanza, e non que continúen dicindo está todo ben. É magnífico ese plan, Se queren, poñémonos folla por folla, a mirar o magnífico que é. Gracias, doña Goretti. Doña Marta. Bueno, pois vou ser breve, non quero abondar en cuestións que eu creo que son reiteradas por os 3 grupos da oposición, pero sí quero aproveitar, tal vez é unha metáfora, tal vez foi un mal momento de protocolo, pero igual tamén resume a situación na que estamos e na mudanza necesaria que debe acompañar o feito de levar a cabo, de facer políticas tamén cando se goberna en minoría ou cando se busca que teñan o respaldo suficiente e a legitimidade democrática suficiente. Onte convócasenos para un recibimento institucional precisamente dos responsables de turismo da Xunta de Galicia e do secretario de Estado, e nesa convocatoria estaba prevista inicialmente unha pequena, se era posible, unha pequena charla ou conversa para poder falar tamén das oportunidades que podía abrir este plan. Convertiuse meramente nunha especie de simulacro, nun bica mans efímero de un escaso minuto e agardar uns 20 para despois non formar parte dun espacio de diálogo. Igual é unha metáfora, igual non, igual simplemente foi unha cuestión de protocolo en tempos de COVID, pero eu creo que a este goberno e a estas iniciativas que traen importantes recursos públicos tamén para a cidade, para facer as mellores políticas posibles, pois lles falta en este momento máis compromiso e máis vontade para... Non escuchamos a Marta, que ten el sonido. Se escoita? Di José Antonio Fontela que non se lle escoita a doña Marta, pero o micrófono está encendido. Non se me escoita? Sí, se escucha, sí. Vale, bueno, estaba... Pois será don José Antonio que ten unha dificultad. No, y también Concho Quiroga. Ahora sí, ahora ya. Vale. Bueno, estaba rematando, simplemente trasladar en positivo a petición dunha mudanza na dinámica de traballo, porque así o exixe
a nosa cidade e así exixe un momento e creo que aquí hai oportunidade para facer as cousas mellor e para contar coa experiencia, para contar coa xente, coas veciños, coas veciñas, cos colectivos e definilo non nos despachos, non de arriba a baixo, sino coproducir esta política coas persoas que fan esta cidade, nada máis. Moitas grazas. Doña Marta, Doña María. Sí, no sé si el señor Guinarte estaba ausente cuando yo dije que gracias a Dios Santiago era un referente y que esta ciudad estaba por encima de sus gobernantes, porque efectivamente, señor Guinarte, el apoyo del presidente de la Xunta de Galicia y del Gobierno de Madrid, a usted lo que le debería de servir es para estimularlo y presentar el mejor plan posible, que no es el caso. Y desde luego, usted mismo acaba de reconocer que yo fui presentado a todo o sector, efectivamente, yo fui presentado, non foi participado, yo fui presentado o día anterior a que rematase o prazo de presentación destes plans de sustentabilidade que deu o Goberno Central. Eu tamén podo concordar que non había que abrir un gran debate dada a premura de tempo que había para presentar esta solicitude, porque efectivamente hasta o mes de xullo non se soubo que Madrid iba a implicarse en facer, digamos, unha segunda xeración destes plans que se veñen facendo desde os anos 90, participados por las tres administraciones, por los tres niveis de administración. O problema é que vostede estaba esperando hasta o último momento, como mal estudante que espera hasta o último momento para poder aprobar o examen. Vostede tiña que ter traballado xa co sector e cos grupos de oposición, como lle dixen na anterior intervención, dende o principio desta pandemia, porque efectivamente o turismo vai a ser distinto e o que pretende precisamente estes plans é que nos adiantemos a ese turismo que ten que vir, que nos adiantemos a preparar os destinos turísticos, neste caso a cidade de Santiago, para esas novas situacións. E como lle dixen antes, e yo volvo a decir agora, o Partido Popular estivo aí, e vostede o sabe, estivo aí presentando propostas curto, medio e longo plazo. E seguiremos estando aí, a pesar de que vostede parece ser que non considera pois a nosa man tendida de moi bo grado. Nada máis, grazas. Moitas grazas, doña María. Eu simplemente quería decir dúas cousas moi breves. Unha con relación a doña Marta, efectivamente é o protocolo en tempos de COVID. Xustamente non estaba previsto ese encontro, fun eu mismo que pideu que houbera ese encontro, pero o número de personas que había, incluso inicialmente non estaba previsto que viñera o señor vicepresidente, que nos alegrou que viñera, pero ao final eso complicou, obligounos a adaptarnos a esas novas circunstancias, polo que lle pido disculpas. E en relación con outras cousas que se dixeron aquí, e concretamente co último que dixo doña María, hombre, eu creo que se fixo un gran traballo. Non sei se o plan, posiblemente froito da escasez de tempo, conteña elementos mellorables. Eu creo que imos a ter marxen para melloralos. Pero é un triunfo importante para Santiago que dos dous planes que se aprobaron para Galicia, un SEO de Santiago, que, por certo, nos costou bastante porque estábamos fora. Quer dizer, había un orden de 1, 2 e 3 e nós éramos o número 3. Quer dizer que houve que moverse co apoio da Xunta para conseguir que ese plan fora para Santiago. En fin, eu creo que é un bon éxito e unha boa oportunidade para todos nós. Podemos ordenar a votación, señor secretario. Punto 3, aprobación de expediente de movilización de crédito mediante crédito extraordinario número 2020 CREX 15 financiado con baixas por anulación. Votos a favor? Grupo PSOE e Grupo Popular. Votos en contra? Ningún. Abstencións? BNG e Compostela Aberta. Aprobado. Moitas grazas. Pasamos entón o punto cuarto, que é a aprobación de expediente de crédito extraordinario número 16/2020 de remanente líquido de tesorería para gastos xerais do Concello do exercicio 2019. Vai abrir o turno de intervencións doña Marta Val. Doña Marta, cando vostede queira. Hola, bo día a todas e a todos.
sométese a consideración do Pleno, como xa tivestes ocasión de ver, a aplicación do remanente, ou a distribución do remanente líquido de tesourería pendente de aplicar, que como puidestedes ver, ascende a cantidade de 9.501.360,28 euros. A proposta que fai o Grupo de Goberno para a aplicación dos citavos remanentes é tamén, como tivestes ocasión de comprobar na documentación que se vos achega, en primeiro lugar, pois dar cumprimento ao pagamento de sentencias e a obrigacións xudiciais. En segundo lugar, destinar un montante de 3,5 millóns a axudas a diversos sectores afectados pola situación de pandemia que estamos a vivir, ao sector do comercio, ao sector da cultura, ao sector da hostelería, o sector, esos son os sectores afectados. E tamén, finalmente, propónse a distribución, o destino de 4.578.472 euros e o financiamento de gastos de investimento que consideramos esenciais para a nosa cidade, e que, como puidestes ver, teñen un prazo de execución de entre, como máximo de 4, 6 meses, polo que, intentaremos tramitalos coa máxima celeridade posible para executar os fondos o máis rápido posible e de xeito máis eficiente. Con respecto ao tema das axudas, simplemente indicar que, como puidestes comprobar no expediente, en cada un dos documentos justificativos das axudas se indica en líneas xerais os gastos subvencionados. Esos gastos subvencionables no capítulo de gasto corrente, tanto para a cultura como para a hostelería e para o comercio. A vontade tamén é financiar os gastos correntes implícitos ou os gastos correntes necesarios para o desenvolvemento das súas actividades. Prevese tamén unha liña de 300.000 euros para o fomento do consumo no comercio e na hostelería, pero esencialmente no comercio, e tamén se prevé unha liña de 400.000 euros para investimentos no sector da hostelería, que en última instancia, preténdese contribuir á adaptación da hostelería as novas formas de vender e para, de algún modo, que non se vexan afectadas nun futuro ou se vexan afectadas en menor medida ante situacións de pandemia como a que estamos a vivir. Nada máis pola miña parte, gracias. Moitas gracias, doña Marta. Abrimos o turno de intervencións. Doña Goretti. Sí, ben, eu quixera lembrar en primeiro lugar que se poidan utilizar estes remanentes, estes 9,5 millóns de euros, un logro dos concellos que se opuxeron á intención do Goberno do Estado de incautar os remanentes. Justamente para que logo podelos devolver en forma de préstamo, tiñamos esa proposta, ou amortizar débeda, como viñamos facendo ano tras ano. Así que é bo saber que os temos grazas a iso, justamente, grazas a esta oposición dos concellos ás propostas do Partido Socialista no Goberno do Estado. En segundo lugar, quixera comentar que aquí hai un escudarse na crise do coronavirus, en que hai que agardar polos BOEs, polos decretos, para non negociar nada desde hai meses xa. Realmente non ten ningunha lógica que falemos dos 9,5 millóns de remanentes agora, independentemente do orzamento, e que non teñamos orzamento nin ningunha conversa sobre o orzamento. O normal é que estivésemos falando conxuntamente entre todos os grupos dos remanentes de 2019, dos remanentes de 2020 e dos orzamentos de 2021. Unha proposta que podería, ao final, ser unha proposta máis ampla, lóxica, e que nos dera tempo para contrastar aspectos que son cruciais, porque aquí hai unha importante cantidade de diñeiro, é certo, que nós saudamos para liñas de axuda a distintos sectores e colectivos afectados, pero non coñecemos cales son os eixos desas liñas, as bases desas convocatorias. Así que, ao final, no fondo, aquí, como noutras cousas, hai moita propaganda mediática por parte deste Goberno, pouca transparencia e pouco diálogo.
O mellor regalo que lle podería facer este goberno aos sectores afectados pola pandemia sería ter uns orzamentos en tempo e forma, porque estamos cun orzamento que se aprobou o 2 de marzo de 2020, un orzamento pre-Covid que non serve para hoxe. Por tanto, nós votamos en falta esa cuestión dese achegamento total e non parcial ao tema. Indo xa ao tema concreto da proposta, desde a perspectiva do BNG, falta un maior e máis equilibrado investimento en axudas directas que requiren algo que aquí que se comprometen oralmente a facer, esa axilización administrativa, porque hai que lembrar que hoxe aínda non se cobraron as axudas convocadas polo Concello hai meses. Así que nós propoñemos que haxa unha oficina específica, non ten por que ser presencial, para estas axudas, pero que se lles dé a prioridade, porque ao final se non podemos acabar por ter axudas absolutamente extemporáneas. E tamén se fai unha proposta de obras que non ten criterio de ningún tipo. Podían aparecer estas ou podían aparecer outras. Hoxe, 17 de novembro, aparecen estas, poderían ser outras. Elíxense obras de acondicionamento incluídas nese documento sobre actuacións urxentes na contorna da catedral e nas zonas anexas da cidade histórica, como xa falamos, unhas obras pensadas para un Xacobeo moi diferente do que vai haber, que non son de máxima prioridade desde a nosa perspectiva neste momento. En outros casos incluímos obras que xa aparecían noutros orzamentos anteriores. É certo, dirame a concelleira, que vinculadas á venda de parcelas que non se produciron. Claro, o campo da festa do Castiñeiriño, o aparcadoiro de Altiboia, pero é certo que se cumpre aquilo que o BNG xa dixera, que entre o que se di e o que se fai, claro, hai bastante camiño, sobre todo se presentamos proxectos virtuais no orzamento anterior que xa se vía que non se podían realizar. Houve outras propostas que o BNG puxo en riba da mesa que non se tiveron en consideración, reservar unha cantidade para investimentos e necesidades derivada da COVID nos colexios de infantil e de primaria, unha necesidade que día a día nos transmiten, e dedicar tamén unha partida para axudas a colectivos vulneráveis. Non se quixeron considerar. De todas as maneiras, nós tamén queremos deixar en riba da mesa que vemos con vos ollos o incremento inicial a respecto da cantidade que inicialmente o Goberno tiña pensado desas axudas directas para a hostelería, unha hostelería que hoxe ten unha xornada de reclamación en Compostela que queremos apoiar, para solicitar un plan de rescate que ten que ser un verdadeiro plan, e evidentemente que aí é a Xunta quen ten que facelo, incrementar de maneira moi considerable as súas axudas, e é evidente que o Concello non pode facer ese plan de rescate total. Pero vemos con vos ollos ese incremento de axudas para a hostelería, para o comercio e para a cultura, que de maneira inicial non o tiña tanto, pero coa inclusión de partidas para facer fronte ao gasto corrente. Aínda que non entendemos que non se inclúe ese gasto corrente nas axudas de cultura máis que dentro das actividades propostas, como acaba de dicir a concelleira, só vinculado ás actividades que propoñan e non en xeral. E tamén vemos con vos ollos a posibilidade de realizar un anticipo de gasto e de subvención para que se poida cobrar de maneira inmediata. Xa en remato, o certo é que estes remanentes, se as convocatorias se fan en diálogo co sector, poden cubrir algunhas necesidades urxentes, pero realmente nós entendemos que ademais a estas cantidades hai que sumar pois ese millón de euros tamén proposto pola Deputación da Coruña, cogobernada polo BNG, e que pode ser tamén un pequeno balón de oxíxeno, pero que falta aínda bastante, e perderon unha oportunidade. Remato xa, a oportunidade de conseguir unha unanimidade que melloraría esta proposta, porque tanto polos procedementos que son a propia política, xa o dixen aquí e vou no continuar dicindo, os procedementos non valen que están utilizando o Goberno, como polos contidos que finalmente a integran, a nosa posición será de abstención. Grazas, doña Goretti. Doña Marta Lois. Sí, moi bo día de novo. A nosa intervención, a miña intervención vai a ter dúas partes. Na primeira intervención ímonos referir fundamentalmente tamén ao contexto onde ten lugar este debate sobre o uso dos remanentes do Concello, e na segunda intervención centrareime máis nas consideracións máis específicas da propia negociación, mesmo os resultados da asignación dos recursos do remanente. Pero entendemos que moi importante tamén falar do contexto, porque Santiago de Compostela vive un momento excepcional, realmente toda a sociedade galega vive un momento excepcional, o conxunto do Estado e mesmo Europa están en situación de shock. O coronavirus ven a ser a primeira gran pandemia global do século XXI, e claramente é un síntoma de como mínimo para nós tres doenzas. Primeiramente é posible que sexa síntoma da grave crise ambiental que padece o planeta,
Da segunda doenza non temos dúbida ninguna, porque esta pandemia tamén é síntoma da enfermidade do propio sistema neoliberal. A COVID-19 está transparentando, está agudizando aínda máis as desigualdades sociais existentes que poñen en evidencia a crise orgánica e o fracaso de anos e anos de políticas neoliberais. Síntoma do pouco que temos avanzado na sociedade dos cuidados e na protección da vida, que, por certo, son labores que maioritariamente seguen estando en mans das mulleres. E isto é así porque, lamentablemente, hai gobernantes que son capaces de colocar o lucro das empresas por diante dos beneficios das persoas, que son capaces de mercantilizar ata o máis preciado que é a vida das persoas maiores, a vida das persoas enfermas, a vida das persoas máis vulnerables. Non podo evitar sinalar a nefasta xestión da Xunta de Galicia nas residencias das persoas de maiores. E sinto vergoña ao escoitar ao presidente provincial do Partido Popular desculpándose coa máxima responsable da empresa DomusVi polas críticas dun diputado socialista na sede parlamentar. Sumisos o Partido Popular coa señora Josefina, xerenta desta multinacional, ao tempo que son implacables e fríos coas familias das 50 persoas falecidas só na residencia que xestiona aquí, no Compostelán barrio de San Lázaro. É por iso que se fai tan obsceno nestes días pois escoitar en boca do Partido Popular tentativas de emular discursos afirmando que o importante son as persoas, que as persoas deben estar no centro. Palabras ocas, palabras baleiras nas súas bocas, porque vostedes representan todo o contrario, representan as políticas depredadoras de quen quere sacar partido económico, a partida política tamén dos coidados, dos nosos maiores, porque en realidade deberíamos, para os que en realidade deberíamos sentir o maior dos nosos respeitos. E finalmente o coronavirus tamén é un síntoma dunha terceira doenza, en este caso unha doenza máis de carácter local, e refírome a ese idilio indisimulado, a ese amor político correspondido que xa ven de lonxe entre o señor Bugallo e o señor Brunete do Partido Popular. Como saben, un síntoma pode definirse como un fenómeno que revela unha enfermidade ou como unha perturbación funcional. Nos pensamos que este terceiro síntoma, o do alcalde Bugallo, encaixa máis como unha perturbación funcional. Estamos casi seguras de que non todo o grupo do Partido Socialista padece esta patoloxía, aínda que hai que ter cuidado, vostedes, membras do Partido Socialista, porque todo se contaxia en tempos de coronavirus. Disculpen esta breve introdución, penso que era necesaria porque o que vimos hoxe a debatir aquí ten o seu contexto, como dicía ao inicio, e o contexto sempre é fundamental para entender os momentos e as tomas de decisión. Estamos hoxe aquí a falar do destino dos remanentes do Concello e o contexto importa. A posición de Compostela Aberta é de sobras coñecida, máis axudas directas, máis políticas sociais e menos chapapote e menos cemento. E non porque non teñamos nada especial contra as obras, apoiamos a maioría das obras e as que hai hoxe na cidade foron impulsadas e sementadas por Compostela Aberta, porque agora, do traballo do alcalde Bugallo e do PSOE, en materia de obras, aínda pouco sabemos de obras novas. A aprobación destes remanentes representaba realmente, tamén como decía antes a compañeira, unha oportunidade única que este goberno municipal non quiso aproveitar, unha oportunidade para antepor, sen restriccións, as necesidades e urxencias da xente por riba da querencia do alcalde polo asfalto e o formigón. Unha oportunidade única para aprobar suficientes axudas directas para as mulleres e homes que cada día se enfrontan ás débedas, aos préstamos, ás letras vencidas e a moitos gastos correntes, mesmo tendo os seus establecementos obrigatoriamente pechados. Unha oportunidade perdida por insuficiente, porque están en risco máis de 1.200 empresas da hostelería, hospedaxe e ocio nocturno, e máis de 2.000 pequenos comercios, moitas delas que aínda non cobraron, por certo, as axudas de primavera. Vou rematando, descónteme se quere 30 segundos da segunda intervención, unha oportunidade única para colocar no centro as axudas ás familias anónimas dos nosos barrios e
parroquias e o que están pasando moi mal e penden dun fío. Hai que saber leer o momento político de emerxencia, señor Bugallo. O momento era agora facer valer un compromiso sólido e ambicioso dende o Concello de Santiago, máis alá das competencias ou máis alá da incompetencia da Xunta de Galicia. Moitas grazas. 1 minuto 04 segundos. Ben, seguimos, don Alejandro, vai intervir vostede. Gracias, alcalde, buenas tardes, buenos días de nuevo. Bueno, abordamos en este tercer punto del orden del día un punto en el que los integrantes del Grupo Municipal Popular vamos a decir claramente que no. Vamos a decir claramente que no a una manera improvisada o precipitada y algo ventajista de negociar o de tramitar el destino del remanente. Pero vamos a decir que sí a la idea de destinar una buena parte del remanente a ayudar a los emprendedores que más lo necesitan. Entre el no y el sí, entre la tentación de cuestionar al alcalde por los elementos de juicio hurtados en este debate y la vocación de ayudar a nuestros emprendedores, no nos vamos a quedar en la equidistancia. Entre la tentación del no al proceder del alcalde en el planteamiento de este expediente y la vocación del sí a nuestros emprendedores que plantean sus necesidades, diremos que sí a nuestros emprendedores. Decimos que sí a los emprendedores, en realidad ya dijimos que sí el día 10. Ya el día 10 dijimos que sí a la necesidad y a la oportunidad de desbloquear el pleno de los remanentes lo antes posible, para no prolongar o agudizar la sensación de desamparo de muchos emprendedores del sector de la hostelería, del comercio o del ámbito cultural. Ya dijimos que sí el día 10 porque el alcalde ya había ido acogiendo durante las últimas semanas nuestra idea, planteada ya en abril, de inyectar alrededor de 5 millones de euros en el tejido socioeconómico de la ciudad. Sí, ya fue en abril cuando dijimos que había que reconsiderar un presupuesto desfasado por las graves necesidades sobrevenidas. Ya dijimos en abril que el presupuesto exigía y permitía una amplia reconsideración de partidas en favor de los emprendedores. No fue posible entonces, pero durante todos estos meses hemos insistido en la idea de reorientar los fondos municipales hacia los emprendedores y finalmente así será. Y dijimos que sí el día 10 porque, habiendo el alcalde aceptado progresivamente esa idea, expresada, como dije, ya en abril, de conceder ayudas directas, esencialmente para el gasto corriente, a los emprendedores más afectados, ese mismo día 10 de noviembre también aceptó nuestra idea de que el dinero dedicado a los emprendedores fuera una cifra estimable, cercana a los 5 millones de euros, y que no fuera tal cifra menor que el dinero dedicado a obras o al cemento, cuya mayor o menor necesidad o urgencia puede ser más debatible. Y aceptó además el alcalde nuestra propuesta de humanizar las obras, introduciendo una estimable partida de casi 250.000 euros para pequeñas actuaciones de accesibilidad pensadas en beneficio de aquellos que encuentran más dificultades a la hora de vivir la ciudad. Y la verdad es que esas concesiones a nuestras propuestas le honran. Nosotros recriminamos su manera improvisada o precipitada o un pelín ventajista de ofrecernos participación en este expediente, pero reconocemos sus progresivas concesiones a nuestra reiterada idea de transferir ayudas a las gentes de la hostelería, del comercio y del turismo. En abril no contemplaba las ayudas directas al gasto corriente. Hace unas semanas ya contemplaba 2 millones más 1 de la Diputación. Desde hace unos días contemplaba 3 más 1. Y el día 10 concedió un incremento de 500.000 euros a petición de este portavoz. Hemos dicho sí y hoy nos reafirmamos en el sí a una idea de equidad o de humanidad presupuestaria y de prioridad presupuestaria. Destinar como 4 o 5 millones de euros del remanente a emprendedores constituye un hito presupuestario. Lo que hoy hemos hecho es activar la más justa función redistributiva del presupuesto, pero es una redistribución con causa, que el conjunto de los contribuyentes ayude a los emprendedores que se encuentran en dificultades. Y se activa también una función de utilidad, pues son los emprendedores los que posibilitan la sociedad del bienestar o el sostenimiento del estado del bienestar. Claro que el nuestro es un sí con reservas, con serias reservas, toda vez que lamentamos que no se haya identificado con más detalle, la diversa afectación de los distintos emprendedores, tal y como propusimos en una junta de portavoces del 23 de marzo, a fin de garantizar así un principio de equidad en la distribución de las ayudas. Y toda vez somos críticos, toda vez también que aún a día de hoy desconocemos las bases o los criterios conforme a los cuales se distribuirán esos 4,5 millones de euros. En definitiva, ponemos, alcalde, 4,5 millones de euros en sus manos a fin de que ayude con equidad a nuestros emprendedores. A partir de este momento, la responsabilidad de que ese dinero se distribuya equitativamente y eficazmente es suya. Pero esa responsabilidad suya no le exime de dar participación en la configuración de los criterios a los grupos municipales y, sobre todo, a los sectores necesitados de tales ayudas. Y la liberación de esos fondos no le exime tampoco de la obligación de presentar un presupuesto lo antes posible. En fin, yo no quiero concluir sin recordar que las sociedades sólidas se construyen sobre los acuerdos. Este es un acuerdo razonable y ahora le corresponde a usted, alcalde, materializarlo con equidad y con eficacia. Nada más, y me queda un remanente de 46 segundos. Eso no vale para acumular, solo para restar. Lo necesito para la señora Lois. Bien, vamos a ver.
con permiso de doña Marta Val, casi vou a contestar eu. Empezando pola intervención de doña Marta Lois. A verdade é que non sei que decir ya eso do idilio. Eu podo asegurar que nunca se me pasou pola cabeza ningún idilio que o presidente da Xunta. Entendo que se refire a un idilio, perdón, a un idilio político e non de outro tipo. Que? Conmigo. Non, consigo. Pois, entón é máis sorprendente, Alejandro. É un home simpático, pero fica un pouco sorprendente todo isto. É difícil argumentar determinados conceptos. O que sí quero deixar claro son algunhas cousas. Mire, o orzamento de 2020 que aprobamos coa axuda de Compostela Aberta, non do Bloque, hai que decirlo, nin do Partido Popular, nos permiteu dar unha axeitada atención desde o punto de vista social e nos permiteu sacar un amplio programa de reactivación para os sectores económicos do comercio e da hostelería especificamente. Por lo tanto, foi o que nos permiteu chegar aquí en unhas condicións moito mellores das que chegaríamos se non o tuveramos. En segundo lugar, con relación a este remanente, non soupemos o día 5 de novembro que podíamos dispoñer deste remanente, o 5 de novembro. E desde aquela se iniciou un proceso moi acelerado que nos trae hoxe aquí. Reconozo que foi un proceso que tuvemos que levar con unha enorme intensidade e iso ás veces non nos permiteu leválo coas formas e cos tempos que sería menester. E en este sentido, ademais, quero agradecer a posición colaborativa dos grupos. Pero tamén te quero decir que o Grupo Socialista fixo un enorme esforzo. Nos empezamos en 2 millóns de euros para axudas e nos movimos hasta 3 millóns e medio. Outros empezaron con 4 e non se moveron nin medio. É dicir, nos fixemos un esforzo de aproximación de posturas realmente significativo, que de feito ao final se produciu o acordo co Partido Popular que era co que estábamos máis lonxanos hacia o inicio, porque o resto non se moveron. Segundo, con relación ás obras, eu diríalle a doña Goretti que lembre que moitas das que elas propón desde a reurbanización da Rúa do Valiño ou por exemplo, o do Castiñeiriño, son comunes, compartidas co Bloque, ou outras son compartidas con Compostela Aberta. Por lo tanto, fixemos tamén un esforzo no da integración de obras. Houve dúas que vostedes non lles gustaron, que a rexeneración de asfaltos nas vías urbanas e incluso a accesibilidade á estación intermodal. Hombre, para non ser prioritario. E, de feito, así a sacamos adiante. Por lo tanto, pedíndolle disculpas anticipadas, porque o proceso non foi como nos houbera gustado, a nós tampouco, pedimosles que reconozcan o esforzo de aproximación que fixemos e, desde logo, nós reconocemos a colaboración que todos vostedes nos están a prestar. Mais nada e moitas gracias. Abrimos o turno de réplica. Sí, ao final este modelo de que primeiro fala a concelleira, logo o alcalde, tal, e que cada quen vai un pouco por libre, pois é o modelo que se impón, onde non se sabe moi ben que negociamos, nin cando, nin onde. Entón, claro, por un lado, se nos xunta sin saber exactamente a que, para que, nin se teñen en conta que isto é unha planificación global. Ninguén contestou. O normal era que houvese unha planificación global onde aquelas cuestións que non poidan ser atendidas agora, pois hai outra proposta de remanentes ou hai outra proposta de orzamentos, pero vostedes prefiren ir a salto pequeno de a ver que fago agora, a ver que fago despois, e dalles igual con quen e como negociar. É unha cuestión pragmática, única e exclusivamente. Non hai unha cuestión que teña que ver con imos facer o mellor para a veciñanza. E iso ten que ver tamén con a cantidade de cuestións, como sabe, ficaron fora cuestións aprobadas no pleno claramente, e algunhas veces cos seus apoio, outras veces sin el. É certo, con esa abstención que lles permite facer de todo, pero claro, non vale que me poña como grande cuestión que vai a obra do Valiño, que era unha obra que tiña que estar feita desde hai moitos anos, e nin a obra do Castiñeiriño, que xa estaba incluída nos orzamentos anteriores e que xa se chegara a
iniciar o proceso para que fose e que ao final está aí. Claro, iso non vale cando outras cuestións que nos puxemos en riba da mesa, xa digo, de carácter social, nin sequera estiveron dispostas a tocalas, nin sequera estiveron dispostas a dicir, nin a argumentar por que non. É certo que foi algo feito prácticamente sen tempo, e claro, eu o que quero poñer en riba da mesa é que espero que iso non se repita, claro, porque non sei moi ben que pensan facer co orzamento de 2021. Eu sigo insistindo, non hai ningunha soa conversa para ese orzamento de 2021, non sei se pensan prorrogar, xa que tan parece que vale o orzamento de 2020 para 2021, eu penso que nin de broma, penso que a situación é absolutamente diferente, entón non creo que queiran prorrogalo. Ao mellor o que nos farán é poñer outra vez en tempo récord e convocarnos de hoxe para mañán e decir sí ou sí e poñer diante o que algo que antes se facía referencia, que é fundamental, que ao final o que sae é a responsabilidade dos grupos da oposición. Entón, claro, hai algunha cuestión, por suposto, nesta proposta que eu xa dixen aquí, que nos parecía interesante e que nos parecía positiva, hai moitas que nos parecen negativas e hai un tema en que unha e outra vez, vostedes que se negan a asumir, é que son un goberno en minoría e onde os procedementos son importantes, independentemente xa neste caso de que estean en minoría ou en maioría. E están tendo unha actuación absolutamente desconsiderada cas forzas da oposición, sin deixar nin facer o traballo, nin presentar as cousas en tempo e forma, cando, aínda que vostedes saiban o día 5 de novembro en que poden gastar os remanentes, vostedes tiñan xa esta cuestión en riba da mesa desde hai semanas e desde hai meses, como teñen a do orzamento. Pero saberemos cal é a proposta do orzamento 2 días antes de que o queiran presentar e de que o queiran traer. Esas son maneiras de proceder que non teñen lógica e que indican tamén algo que aquí quedou en evidencia, unha falta de lealtade co conxunto da veciñanza, ademais de coas forzas da oposición. Gracias, Goretti. Doña Marta. Ben, vou a tentar en breves minutos tamén tratar de resumir e completar a miña primeira intervención, pero simplemente un apunte. Tal vez o grupo de goberno socialista enterouse tarde da medida dos remanentes, porque botando unha ollada a aprobación máis áxil do alcalde de Vigo, do seu mesmo grupo político, pois igual se lles pasou a data. Vou tentar de resumir un pouco tamén a farsa, non, esta representación un pouco abreviada e burlesca ao que se teñen adicado nos últimos días, coas semanas, pois o Partido Socialista local e o Partido Popular local. Un teatro que ben seguro pode tornarse en traxedia, porque os tempos que estamos a vivir indudablemente son moi duros e non merecen tampouco vellas formas practicadas de política polo, permítame a expresión, polo ambi particular deste Concello, por ese bed and breakfast que dende o principio pois están montando un pouco o señor Brunete e o señor Bugallo. É tanta a sintonía, non, e a ansia de entregarse ao Partido Popular local que ten o alcalde Bugallo, que ata se atreveu a anunciar en medios ou en rolda de prensa o sentido do seu voto antes de que o señor Brunete fixera o propio e anunciase públicamente que iba a apoiar estes remanentes. Imaginen o gran magnetismo que hai. Frente a este sainete, Compostela Aberta sempre mostrou unha actitude constructiva e seria, sabendo cal é o noso rol e cal de cara a onde queremos camiñar. Tal vez sexamos demasiado idealistas ou insenuas, porque aínda así tiñamos a esperanza de que tal vez desta volta o alcalde querería aproveitar a oportunidade para que este ano os remanentes tiveran un uso importante nas cuestións sociais e nas axudas directas, porque, como dixen na miña primeira intervención, era unha oportunidade única, porque no marco da excepcionalidade deste ano o Estado non obriga aos concellos a amortizar débeda e facer obras, senón que permita tamén axudas de outro tipo. Débeda xa amortizou o ano pasado, non lle quedou máis remedio, posto que o que fixo foi non cumprir tamén o período medio de pago, e se este ano se mantivese a norma, acontecería igualmente por non cumprir tampouco o período. Mais volvendo ao expediente que votamos neste pleno, que ninguén teña dúbida que tamén o papel proactivo de Compostela Aberta está reflectido nos resultados da ampliación das axudas directas e da aprobación de proxectos. Dá a sensación de que o Partido Socialista está a gusto na idea de negociar con Compostela Aberta inicialmente, pero acabar pactando co Partido Popular.
pero non se enganen, Compostela Aberta non vai a entrar, nin entrou en poxas de último minuto sobre proxectos e obras como obscenamente lles gusta a facer a vostedes. Que ninguén teña dúbidas que nestes remanentes van obras de carácter social e demandadas pola veciñanza, como a cuberta de Santa Marta, o campo da festa do Castiñeiriño, ou completar o viario de Pajuela en Marrozos. E iso é grazas ao impulso de Compostela Aberta. Que ninguén se engane, que nestes remanentes hai 3,5 millóns de euros para axudas directas, que é grazas a Compostela Aberta. Que ninguén se engane, vou rematando, se finalmente o Goberno opta por pagar por anticipado o 100% das subvencións e grazas a Compostela Aberta. Que ninguén se engane, se nestes remanentes as axudas directas á hostelería e ao pequeno comercio resultan escasas. Os tempos requiren unha mirada seria, sensible, responsable e non esta torpe falsa que vostedes representaron nos últimos días. É por iso que viabilizamos dende Compostela Aberta este expediente de remanentes, mas non compartimos por ser realmente escaso e unha oportunidade perdida para colocar as persoas no centro. Grazas. Moitas grazas, doña Marta. Don Alejandro. Gracias, alcalde. Bueno, señora Lois, voy a centrarme en usted, ¿no? Yo creo que en el catálogo de las obscenidades políticas, su organización y su entorno se llevaría las mejores o las peores páginas. Bueno, da la sensación de que hoy la noticia no es el remanente, da la sensación, bueno, de que hoy la noticia es el amor, el desamor, quizás los celos y el despecho de Compostela Aberta. Parece que están ustedes doentes. Da la sensación de que ustedes pretenden mantener con el grupo de gobierno, con el señor Bugallo, pues una relación casi patriarcal, ¿no?, de exclusividad o de posesión. Conforme a ese supremacismo tan típico de la izquierda, llevan ustedes muy mal que el Grupo Popular haya roto el monopolio que ustedes creían tener en orden a facilitar los votos complementarios que en un momento dado pueda necesitar el alcalde de la ciudad en beneficio de la propia ciudad. Nosotros hemos acordado con Sánchez Bugallo, bueno, desbloquear el pleno de los remanentes en beneficio de los emprendedores, y hemos acordado esto mientras que ustedes han preferido no acordar la liberación de estos fondos, pues en perjuicio de los propios emprendedores. Esto es así. Mire, yo soy un portavoz que no pretendo jugar una partida de ajedrez en este salón de plenos o en la vida política municipal, y no pretendo darle un jaque mate al alcalde. Mi función es otra. Mi función es controlar que no se pierdan oportunidades en el concello, que no se cometan negligencias o que no se cometan abusos de poder. Pero yo no voy a jugar una partida de ajedrez, y menos voy a jugar una partida de ajedrez como parece ser que usted pretendía jugarla, utilizando los emprendedores, sean de la hostelería, del comercio, del sector cultural, como peones o como piezas intercambiables en una negociación, ¿no? En fin, señora Lois, yo creo que usted debería entender que la división que debe establecerse en este salón de plenos, y sobre todo en unas circunstancias tan delicadas como las actuales, no es una división entre la izquierda y la derecha, y menos entre el centro izquierda o la derecha. La división que se produce o que se tiene que producir en este salón de plenos es una división entre moderados y radicales, entre personas dialogantes y personas sectarias. Bueno, si en el ámbito de los moderados y de los dialogantes, con diferencias y con matices, nos hemos encontrado el señor alcalde y yo. Y por último, dice usted que lo que se dedica a ayudas es escaso. Bueno, a mí me llama la atención porque el día 10 envió usted un comunicado a la prensa que decía: Compostela Aberta reclama un mínimo de 4 millones de euros de los remanentes para ayudas directas. Un mínimo de 4,5 millones. Gracias al Partido Popular, 4,5 millones. Nada más. Muchas gracias. Gracias. Bueno, xa como intervención final, simplemente vou facer algunha reflexión. Primeiro, creo que o acordo que hoxe adoptamos é un moi bo acordo para a cidade de Santiago, é un moi bo acordo para os sectores da cultura, é un moi bo acordo para os sectores de hostelería e é un moi bo acordo para os sectores do comercio. E teño que dicir que todas as asociacións de comerciantes de hostelería me fixeron chegar a súa satisfacción e agradecimento polo acordo que hoxe imos adoptar. E creo que é un bo acordo para os veciños do Castiñeiriño e para os veciños de moitos ámbitos de Santiago e para os veciños de Santiago en xeral. E iso é realmente importante. En segundo lugar, hai outra reflexión que me gustaría facer. Doña Goretti,
Coherencia e realismo. Son dos términos importantes. Pragmatismo tamén. Eu reconozo que son pragmático. Aquí levamos neste pleno a proposta súa traendo decenas de millóns de euros en obras. E resulta que os do asfalto somos outros. Decenas de millóns de euros desde o mes de marzo. Segundo tema, importante e relevante, realismo. Falamos dos orzamentos de 2021. Todos sabemos os problemas que hai. Imos a ter millóns de euros en gastos extraordinarios, consecuencia do COVID e consecuencia das consecuencias que ten para empresas e para servicios, e imos a ter unha merma, unha minoración de millóns de euros nos ingresos, consecuencia da baixada da recaudación no imposto de actividades económicas, imposto de construcións, etc., etc., etc. Por tanto, cando falamos de repartir, o primeiro que temos que ver é se conseguimos que sumen o mesmo os ingresos que os gastos, porque o primeiro que temos que facer é equilibrar. Marta, teño aquí a vosa proposta, a súa proposta. 4 millóns para as subvencións, máis 4 millóns do presuposto de 2021 que non sabemos se podemos cuadrar, máis 5 obras, das cales 3 están incluídas, das 5 que propoñeres. E, por certo, non aparece cultura neste documento. Pero, dito isto, creo que a proposta que se presenta é verdad que collimos unha parte importante da proposta de Compostela Aberta, porque xa dixen que fixemos un camiño de aproximación moi grande, que desgraciadamente creo que non é correspondido polo menos na mesma medida. Por lo tanto, máis alá de outro tipo de valoracións que se poidan facer, eu remato como empecé ao principio, agradecéndolles a todos a colaboración e dicíndolles que me sinto moi satisfeito de que hoxe, non sei, por certo, se Compostela Aberta vai votar a favor ou se vai abster, de que hoxe adoptemos un acordo moi positivo para Santiago. E Goretti, unha cousa é dar consellos e outra cousa é facer actos. Imos a ver que pasa en Pontevedra. Ordenamos a votación, señor secretario. Punto 4, aprobación de expediente de decreto extraordinario número 2020-16, financiado con remanente líquido de tesorería para gastos xerais do Concello de exercicio 19. Votos a favor? Grupo Popular e Grupo Socialista. Votos en contra? Ningún. Abstencións? BNG e Compostela Aberta. Quedaría aprobado. Moitas grazas a todas e a todos. Por certo, penso que somos o segundo Concello de Galicia en aprobar o tema das remanentes despois de Vigo, que foi o primeiro de España este venres. Hasta é posible que seamos o segundo de España. Por tanto, quero dicir que fixemos un esforzo e reitero a petición de disculpas pola celeridade, pero creo que os nosos veciños o necesitan e o merecen, e creo que vostedes o creen tamén. Moitas grazas, máis nada. Buen día.